Bos días a todos e a todas. Damos comenzo ao pleno ordinario, sendo o día 28 de maio de 2026. Coa seguinte orden do día. O punto número 1 é a aprobación da acta da sesión anterior. Algo que César? No, eu non. Charo? Ahora non estaba. Charo tampouco. Eu sí, non tengo. Sí, non? Sí, no pasado estuvo, sí. No anterior estaba, Foi no anterior que non estuve. Sí. O de xaneiro foi tamén. Sí. Bueno, o punto número 2 é dar conta do decreto da alcaldía. Recibiste a documentación, todo? Eu non o vi, non sei. Non che chegaron? Esta semana non fui capaz de entrar. Tuvemos problemas, pasou Foi difícil, a mí resultou moi difícil de feito. Liste tampouco tampouco que non me abría, outros momentos que Liste sí. non tampouco non... É que hai moitos problemas esta semana. Incluso como comisión de goberno que para notificar vimos, temos problemas, pero A non... última. Sí, de feito díxome a liste que se vos chamarán, se o recibirades porque a mí non chegou nada. Entonces, Na última pon que está sin firmar ou algo así. Na convocatoria, na comisión de goberno. Na comisión de goberno a última pon que está sin firmar, está vacía de contenido. E despois houve alguna que tuve que entrar 2 ou 3 veces para que me deixara ver todo. Non, estamos tendo problemas, non sei de porque estuve a punto de chamar para decirvos sí, pero chamando pero tamén non, sei. ao final conseguín velo, ao final sí que puden velo. É que son problemas no programa da Diputación, non no internet. Están cambiando seguido e cada vez que nos Pasou ponen a lista que me chamou anta noite e dixo... actualización con corte de servicio. Bueno, logo pasamos unas semanas, pero locos. Onde marchamos daqui ás 3:30 non fomos capaces de notificar. Yo non fui capaz de firmar la notificación. La firmé esta mañana. E a unha hora quedaba Andrés en mi ordenador. Se queredes os decretos, se non recibistes, imprimimos arriba e levádelos ao papel. Claro. Non dei nada, pero... Eu xa non Ti teño tamén, nada. eu vou na millor desta vez que A página ahora mesmo, sí, pero a A página do Concello non funciona. Na página chegoume un correo hoxe porque están, por un tema de unha ciberseguridade que hai, están traballando nela. Que é unha Mas chegoume un pesadilla. correo a min hoxe, pero xa levamos casi 2 Pero semanas. la página web ayer y hoy no funciona. E o lunes tampouco. Eu provei xa desde lunes. E non dei entrada nin pola web, nin polo enlace da notificación. Eu non vi nada. Eu tamén, eu resultou máis fácil desta vez que alguna das outras. Pois fíjate, debe depender logo, non sei, porque a min, a verdad, non tuve un problema, pero onte cando me chamou listo... Provei lunes da noite, martes da noite, onte da noite, era... O si queredes, imprimímonos e levádelos. Se os queres levar, non hai ningún... O no seguinte pleno traémonos tampouco. Non hai problema. Ou intentamos envialos. O que non imprimimos é o padrón, que son 180 páginas. Bueno, claro. Pero a mí abrimos fora contra mí. A ti abriu o padrón? A mí abrimos lá. Abreu o padrón, sí. Mas abrían un formato diferente ao que abría hasta ahora. Sí, cambiaron aí... É que cambian as cousas por razóns de ciberseguridade. Pero eu hoxe tan seguro é que non... Onte tan seguro é que eu non fui capaz de firmar. Non estes en media de marchar. Bueno, pois despois xa falamos deso, se os queredes en papel levado, se non tratamos de volvervos a mandar. Sin problema, menos o padrón de basuras, xa digo. Está. Bueno, pasamos ao punto número 3, que é, bueno, a aprobación definitiva do presuposto municipal. Como ben sabedes, había unha alegación, bueno, temos que aprobarlos outra vez. Mira, Convocou a mesa, como se lo explica un pouco a secretaria, convocou a a mesa. alegación non era unha das 3 causas que pon a lei que podes alegar os presupostos. Pero para non armar jaleo, convocamos a mesa sindical. En vez de denegarse, convocámola ao día siguiente ou tal, que creo que tedes acta na documentación, e non, por unanimidade, non dixeron nada máis. Solo apareceu, notificouse, como di a lei, aos 4 máis tal, comisións CIGA, UGT e CESIF. Solo aparecieron el CESIF e UGT. Y simplemente dijo el de UGT que era para mantener los derechos sindicales, pero que no tenía nada que alegar. Que se convocaran las plazas que tuviéramos vacantes lo más pronto posible. Os puse en la documentación el acta.
Y entonces, claro, hay que rechazar esa alegación porque ya se hizo, que ya digo, no era una de las causas, pero tampoco nos costaba trabajo ningún facelo. Entonces eso, é nada máis. Nada, pues, Entonces eso se quedaría aprobado definitivamente. Vale, quedou subsanado. temos que votar eso. Sí. Non sei se queres saber algo deste punto. No, bueno, ahora que falaste desas plazas sin convocar, que hai algún así que non hai nada. Esa base que sacar pronto. Non sei. Refiriste a dúas que quedan sin Creo que hai dúas pronto. estabilizar. A estabilización, hombre, supoño que irán pronto, sí. Ten que ir. Quedan dúas en concreto. Sí. Técnico deportivo e directora da guardería dentro do proceso de estabilización, pero claro, como figuran plazas vacantes na relación de personal, ainda está sin cubrir a de medio, descanse en paz, entonces eles non saben o que tal, ven vacantes e din que se convoquen as plazas vacantes, dixo da UGT. Bueno, pues procedemos á votación, ou Charo, quería entrar isto, Jorge, sobre os presupostos. Vale, pues Sobre a aprobación definitiva do Sí, do presuposto. Votos a favor? Abstencións? 3 abstencións. Entonces, 8 a favor e as abstencións de Jorge, Charo e César. Sí. O punto número 4 é a aprobación do padrón do lixo. E, bueno, como ben dixo María José, son bastantes Aprobación copias. inicial. Eso é. Despois, cando salga publicado, xa podemos... Claro, ahora a Diputación Pública, hai un mes para alegacións, o que pasa que agora xa non se saca en papel, é dicir, pero calquer interesado pode acercarse aquí durante ese mes e consultase na página da Diputación e fai o que queira, a alegación correspondiente. Si non as hai, ben, si non teria que volver a pleno para a definitiva. É un pouco como o presuposto, o que pasa que a gestión leva a Diputación. Vale, pois... Saben todas por orden alfabético, non? Sí, Os do lixo. Sí, Sí. todo por... sí, é fácil. Algún meu non aparecía eu non. Porque hai algún, por exemplo, no caso de Mariño, eu, por exemplo, son Mariño Conde e aparezco por Mariño Conde. Pero, por exemplo, no agrodoméstic xa aparece Antonio Mariño Golán. Está registrado pola A e aparece na A. Claro, depende como se depende por apellido. Non está polo apellido. Por nome, non? Claro, mire por lugar. Bueno, se non calquer cousa, miramos. Se non cobramos. Para Susana. Jorge, No, pero- casi era mellor Se que non non. nos enteramos, non cobramos. Non será nada. Hai que ser legal, non? Busca na Jota en vez de... Son un libro. Sí, señor, aí me gusta. Sí. É que é o mismo, é que os da Diputación non coinciden cos nosos, non cambian os recibos, entende? Pero teñen eles unha terminología que a veces non coincide ca nosa. Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Unanimidade. Punto número 5 é o apartado de robos e preguntas. Empezamos polo BNG. Cando queira. Vale. Vamos a, ahora ainda cando ahora que viña para a casa, está bien que estaba reforzando así nos produtos. Sí, os entronques. Empezaron hoxe. Eso está ben feito. Sí, porque non, as salidas son peligrosísimas algún. Como todo xunto non se dá feito. O proceso todo leva tempo, pero Por eso. eso está ben feito. Sí. Moitas veces que quitamos aí. Pois gracias. Tamén se agradece cando un dá unha palabra de agradecemento, tamén se agradece. Despois hai que seguir tamén. Sí, non o sei. Do campo de fútbol de Chaián, se le preguntamos outras veces, sei que se amañou 4 metros, eso sí. Sí. Non sei se Agora faltan arroxou máis. os vestuarios, empezaron. Sí, claro. Bastante. Sí. Xa están agora A os ver. vestuarios. Sí. O do cesto pendientes de
pendientes de que me manden ainda o proxecto da Federación Galega de Fútbol. E daí chamei martes. Díxome que a vez me podía mandar ao principio da semana que ven. No momento que o tiñamos, teño que presentar unha xunta, se firmamos o convenio da xunta, despois temos que levar a Diputación. Esos son os pasos a seguir. Espero que consigamos. Bueno, despois tamén había tanto da luz. Sí, o que sacar luces ten que ir no teu proxecto, porque tiñamos un presuposto sólido das luces, porque ali parece ser que as torres son baixas, xa non cumplen a normativa ben, entón son as que se hai que cambiar todo, e o presuposto, así a grosso modo, dixo un técnico que vai facer o proxecto do césped, que vai ronda uns 75.000 euros, solo alumbrado. Entón temos que ir por partes, como digo, a ver se podemos cambiar algún dos focos, sí que é verdade. Estou falando con Rofalla a ver se deramos cambiar algún dos focos a LED, porque senón eso aí non se ve nada, ni inverno é unha pena. Non é unha pena. Entón, se damos, porque vai ser moi difícil facer todo de golpe, bueno, non é difícil, non é imposible, non podemos meter eses cartos agora. Entón, se podemos ir metendo algún foco, ainda que sea salteado, para que lle amplíen a iluminación. Sí, é o que imos tratar de facer cara a temporada por verán. E o dos vestuarios, pois, se están, é o que se lle vai facer, darle ali pelo menos un lavado de carro. Empezouse polo peligroso que era o quadro. No llamadero. Sí, empezou a mar do pelo. Agora, tal como subiron os materiales, é imposible, pois. Os concellos pequenos. Vale, do tema este de abrir a rúa serio en grande non hai ninguna nova máis, non? No, estuvemos prácticamente sen llevar arriba o proxecto aos meus compañeros así a grosso modo por encima, pedironos a cesión dos terrenos, xa se lles mandou, os cargos se mandou. Tuvemos que, bueno, non sei se dixen xa no outro pleno, que tuvemos que fazer un modificado do proxecto, porque as aceras estaban na altura, agora van como están as que van hacia Ordenes, cara a Ordenes. Non autorizan. E non autorizan esas, entón houve que modificar todo o proxecto e metelas baixas. Home, eu espero que no pleno deste mes xa nada, porque será mañá, eu espero que non la levan no pleno seguinte, pelo menos vou loitar con eso. Non puxeron demasiadas pegas, ben, só eso, tiñamos que fazer modificado, porque eles agora as aceras fan así. Bueno, ten o seu sentido. Sí, non, O que pasa é que aquí parece que lle van meter como unha especie de armiños, estes que son que reflectan. Ainda fai de freno, é verdade, máis nesas curvas. Nós explicamos ali e dixo que a técnico da Diputación, unha dela, dixo que rotundamente non. Eu tamén lle dixo o mesmo, dixo que de feito aquí morreu xente, morreron 2 persoas fai anos, é moi peligroso, pero se por fijades están facendo sin todos os lados. Ao mellor despois no peligroso si que se lle poden meter uns volarcos ou algo, sabes? Claro, Os coches non nas zonas peligrosas, claro. Pero van como, solo autorizan as que son como, os que vayades a Ordenes, o camiño este que están facendo. Solo autorizan eso a nivel. Sí. Nós, como son eles que van a ejecutar, temos que está claro. acatar o que digo. E ojalá as faja, ainda que sea así. Sí, pero non é así, entendo. O meu proxecto reformámoslo este 3 veces. Primeiro porque o presuposto non chegaba, porque xa quedou obsoleto, e agora porque non reunía as técnicas que despedían. Esto andaba, esto ao final de invierno, ¿no? Sí, pude entrar o proxecto O campo aquí. do... Empeza aquí na casa de onde está María, Sí, me acabou hasta a pista que vai para o campo do fútbol, ese cachiño, e despois todo hasta a última casa, que é a casa de Noia, a que non está habitada. Xusto, hasta pasar a pasar, collalle e todo. Eso está ese cierre que parece de rayas, despois do campo da festa. Sí, xusto. Vale. Sí, ainda abarca todo ese cierre. Sí, está ben.
Sí, sí. Bueno, pois a ver se vendo máis. A ver, de todas formas, eu pediría que si tanto o BNG como o PSOE, se tedes alguna maneira tamén de preguntar e de facer presión, que nos botedes unha man, porque eu creo que isto é ben para todos. E canto máis apoiemos, eu penso que se cara van máis pronto. Eu xa non sei cantas veces a Diputación, que non teño nada que decir, en principio non teño nada que decir, pero bueno, conviñe que fixeran cambios. Sí, ó. Vale, outra cousa. No tema que viaje pequeno, que xa tamén xa preguntaba unha vez, tampouco non hai nada novo. Viñeron, estiveron os técnicos hai 15 días, máis ou menos. Están facendo o proxecto. Un proxecto. Para leválo á Xunta, a ver se non... Pero bueno, preguntei na Diputación tamén, de paso por un plaza cero, como a carretera deles, pois preguntei se habría algún problema, incluso se podían aportar, porque este proxecto vai ser para nós, claro, porque a Xunta, os plans urbe normalmente, como a de Merelle, como a que se fixo en Merelle, son plans urbe que chaman humanizacións de núcleos e de aldeas, pero o Concello ten que poñer cartos. Neste proxecto vai ser non sei de bastantes cartos, pero bueno, espero que tamén a Diputación colabore no seu día, cando unha vez que teñamos o proxecto feito, temos que leválo igual para o campo. Claro, sí. Tenemos que ser de tres. Hai que mandalo a Diputación tamén, porque é a súa carretera. Están facendo, pero a mí leva pouco, porque o arquitecto dixo que iso que daballe bastante chollo, sobre todo a parte de abaixo, por augas que hai e todo. Espero que tamén que consigamos, vai ser a largo plazo, supoño, porque estas inversións son así. Empezamos na carretera que baixa polo campo, polo deportivo, todo ese cacho hasta pasar o centro de salud, bueno, a última cosa. Vale, Peixón. Insisto no Peixón, é o único importante que temos que fazer. Un día máis. Outra cousa, o centro de saúde, máis o tema de Vilota, que había que ver se lo tocar tamén, pero o centro de saúde de Logra do Mestre, iso é, non temos unhas fotos por dentro, ni nada. O centro de saúde está pedida unha subvención, mandámonos un requerimento antonte, contestamos, estamos pendientes de que nos notifique para rexalo por fora e por dentro tamén pintalo. Este de aquí tamén estamos pendientes de coserlas, non? Temos un convenio. Temos un convenio firmado, pero nosotros... Pa pintura. Pa pintura, pa pintar. Sí, o aquí. Sí. Pintura exterior. Pero bueno, daría unha obra máis grande, a de Aura Mestres. Pero daqui aprobaron a pintura, mitad cercas, mitad nos. Ainda nos mandaron autorización para facer. Tuvo que ser de un día para outro o convenio e agora desde marzo. Sí. No, agora toca ver se no verán pintamos. E o outro... É que hai que pintar no verán, claro. O outro tamén, se non la dan, ten que ser inmediato, porque normalmente esa subvención danos hasta 30 de noviembre. É a subvención esa que remata sempre o 30 de noviembre. Entón, eu espero que non la den, mandamos con nos requeriron, uso de titularidade municipal dan máis votos, porque temos que mandarles proxectos, a titularidade, todo. Mandouse antes pola mañá, eu espero que para a semana nos chegue, que non la aproben, vamos. Pois a ver, o daqui é estético, pero o do Mestre... Aquel non hai moito por Iso é penoso. Vale, local social de Vilouchada, un local a que se esa que había ali en la iglesia, xa preguntaron un par de veces por ela, que deixaron falar coa arzobispado. Pendiente do arzobispado. Hai que insistir. Ui, Xa por Vilouchada tamén, xa para o uso municipal, tamén para o plan de festas de día. Hai moitos anos que estou intentando conseguir eso. Es como... son os mismos plazos que hace 2000 años. Bueno. Pero bueno, está solicitado, non... Xa está. Hai que seguir insistindo. Outra cousa tamén que
tiña aquí xa olvidada a ruta de Sandeirín. Esa sí que non retomamos máis. Xa. Prefires a de Xabestes. Sí, porque había que fazer un cambio de ruta. Había que facerlle un cambio para que deixaran pasar os... Non se mirou máis nada. Non miramos nada, verdad. Habría que acortala porque, non sei, o problema fora eso, que non deixaban pasar. E falarase de cambiar o itinerario e que saliera máis atrás da noia. Pero non se volvió a retomar. Pois hai que entrar. Sin fazer nada, nadie, legal. Menos o fatal, que Sai que bueno. Vale, bueno, as carreteras estas de Castelo que falamos aquí estes días nas redes. Nas redes, xa. Bueno, a que está aprobada se os pode fazer canto antes, non ten presa por esa carretera. Cando pos da Diputación. Sí, sí. A ver se tan pronto o dicen. Apurar o que faz os plazos, para licitar, para... Sí que é certo que os veciños aí están se queixando moito, está moi mal. Esa carretera está mal. Teño toda a razón. Despois hai outra, sobre todo, hai máis para ali, pero a que vai para Meixo, para o Valde, hai un cacho que tamén había que se levantan as pernas para arriba, levantas todo. Sobre todo esas dúas, había que mirar de avanzado antes. Outra cousa, o lavadeiro aí da Arnava que se amañou todo moi ben, pero pasei outro día por ali, a hoja está realmente negro, todo unha cousa verde, non sei se o viste. Non, por aí que por aí... O sea, que vexo pouco sentido gastar cartos en a mañana cousa, que está todo morto, non sei que é unha cousa verde que dá... Pois hai que mirar a ver se está atascado e non circula a auga. De onde ven esa traída de agua? Non sei. Pero se pasas un libro, parades... Será agua de fonte fallo. Mirar como está a auga, pero está unha cousa... Pois non, os veciños sobre non dixeron, mándese mirar, non hai problema. A ver se vai estar atascado e non circula a auga, non renova. Pero dá, non sei... Ao principio que estaba moi ben, que ao principio quedaba moi ben, que eu vino con varias veces ao principio cando estábamos ali. Porque a semana pasada, para cada... Pois mando mirar. É unha pena ver o lavadeiro así a mañana, ver que daba así. Home, sí. Dá moito noxo. Unha capa así gorda que va a ocurrir, non sei. Vale. Outra cousa. O campo do baile de Trazo, que está ali ubicado na baixa do Trazo diante da iglesia, que ali a asociación dali, bueno, a Comisión de Festa ou asociacións dali de Trazo, que solicitaron o arranxo no que é do campo. Eso se podía mirar tamén o campo. Sí, ese tamén se está mirando, a ver se o podemos facer pronto. Vale. Onde está o cruceiro? Onde está o cruceiro, sí. Sí, xa está mirado, sí. Sí. É así, contento. Sí, xa fai que o pediron tamén aquí. Se pode arranxar un pouco. Bueno, si que ali tamén na baixa, que se falar tamén xa hai anos, un rego que hai no medio de dúas casas que pasa por medio de dúas casas no inverno manchou moito a auga vai sempre para... Que necesitan un tubo. Sí, tamén se falar que non sei, porque ese rego non sei se pasa, pero pasar por baixo da carretera. Este ano pasado limpouse todo. Este ano pasado limpouse todo, limpouse todo lá. Pero é onde falamos de cambiar o tubo que non ten suficiente cabida. Non, é un río por É o de baixo, o grau de baixo. É un río que cruza de baixo, ven salir para a ladeira, a pista de baixo. Sí, é un distrito. sí. Que pasa entre o pallote de... Sí. Vai ao longo do pallote de... Pero... Non sei, o problema ainda... Por detrás. Vai ao longo por trás do Paco, Sí, vai salir é a ese. O rollo aquí, ainda non está solucionado. O ano pasado limpouse todo, tiña bastante area, e vaciouse tudito, e estaba cada un circulado, e Pois agora, Se describiu outra vez. que choveu entrou ya. collería outra vez. Vai un boitado arriba, é moi anivelado, vai un pouco ferido. Vale. Pero volves a mirar. E nada, é unha última cousa que temos aí convocado un acto para o día 6 do tema das plantas de biomasa. Sí, bueno.
é un pouco para vos invitar a todos que, bueno, creo que vai ser unha charla así bastante interesante e que, bueno, eu todo vou ir tamén para enterarme de... Convocade vos a plataforma? No, convocamos o ONG, pero bueno, porque ten un do Parlamento do bloque que está especializado na mesma, da Alerta tamén, que controla moito. E bueno, un pouco para informar sobre todo os gandeiros, eu creo que é interesante. Bueno, se poden abordar todos os aspectos, positivos, negativos, creo que vai ser interesante para Vale. Para os que estamos na comisión tamén. A que hora é as 11? Ás 12, o día 6 ás 12, aquí na Casa Nova. Eu creo que vai, o sea, mandar información que non temos, creo que vai ser interesante. Porque, claro, estamos nas plantas, hai moitas cousas que ainda non se coñecen. É un tema moi desconocido. É por eso que a veces opinamos... Aquí porque non hai, pero un día sai, pero para non ser desconocido. Sí, claro, pero depois tamén depende un pouco de cada sitio. Aquí estes tamén miraron un pouco as características que temos no noso concello para, claro, plantas. Tamén para falar dos tipos de plantas bueno, creo que vai estar interesante para depois saber un pouco máis do que se fala. Por todos porque temos medo ás plantas, claro, hai os seus beneficios tamén para que miran. Medo non sei, o que pasa que aquí en Trazo eu creo que se creou demasiado, porque hasta nos presentou ante aí unha asociación pedíndonos o expediente da planta de biogás. Non temos nada. Iso é porque, claro, dáselle demasiada historia, despois confundimos moita xente, é o problema. Eu creo que xa dixen no outro pleno, eu entendo esa parroquia que ten medo, entendo a xente que ten medo, é que é un tema desconocido, pero eu tamén digo, hai que entender os gandeiros tamén. Trazo é un concello gandeiro, que ao mellor eles terán que opinar a ver se é factible ou non. Eu, polo menos, eso que estamos elixidos democráticamente, non me sinto capacitada para representar a todo este tipo de xente sin conocimiento de outro tipo, porque eu non desconozco todo. Entonces, que eu sepa aquí ahora mismo, sigue igual que sempre, non hai nada, aquí no concello non hai nada, e sorprendiu-nos onte, porque mesmo eu conta a secretaria que meteron-nos para pedir o expediente. Na asociación ecologista. Pero non entendo. Non acuerdo. Outro día, Sí, tamén te diches. Sí, Jorge, e vamos a contestarte por escrito precisamente que non temos nada, temos o mismo que había. Hai ningún expediente. Simplemente unha persona da plataforma metió un escrito poñendo que aportaba a documentación da empresa, pero non é documentación, é unha explicación de funcionamento dunha parte de fotos da planta, das diapositivas, pero que pode ser desa empresa, de outra. Buscaron en internet as fotos da planta, dunha planta e meteron ali, pero é un veciño. É un tema que preocupa en moitos sitios, eu veixo o Concello de Mazaricos que o alcalde está preocupado, e máis é do BNG, é algo que... Pero nós agora mesmo temos a mesma situación que pode ter calquer concello de arredor. Estamos mellor que Ararancha, estamos mellor que Mazaricos, creo que incluso estamos mellor que Fragas. Entón, pois no momento en que realmente haxa algo, como sempre dixe, nós seremos os primeiros que imos a dar información. Non pode ser de outra maneira, porque sería tonto non informar ao veciño do que hai. E a partir de aí, despois, habrá que traballar, como están traballando os concellos que xa os teñen aí os proxectos en exposición pública. Eso sí que é normal que se traballe en canta hai algo. Claro. O daqui marchouse da Fuxa de Norte. Pero cando máis fai ruído e non hai nada, eu non sei, a xente tampouco Pero sabes que pasa, Pepe? A mí non é o que me preocupa. Por iso, os gandeiros tampouco non estamos postos. É que nin nós mesmos, porque se non hai nada, que nos queremos poñer? Temos ido a alguna charla de alguna empresa, descoita da charla, uns parecerá mellor, outros peor, porque cada ganadería é un mundo, cada ganadería ten a súa forma de traballar, é unha empresa distinta. Uns estarán a favor, outros van estar en contra, obviamente. Pero se non hai nada, que ruido queremos que dar voltas Creamos, para a mí a veces me sentía un pouco violenta con eso, porque, a ver, que non é normal que veñan aquí
que pregunten, non hai nada, é que non hai nada, é volta laboral, trigo. A ver, o outro día ir a Laracha, vale, eu entendo que apoien a Laracha, pero non, a planta aquí non. A ver, é a parte que o Concello é grande, non é só unha parroquia, pode estar no outro lado e non nos entera, é que sabemos nós. Aquí viñeron moitas empresas, hai un alcalde que me dixo outro día que levaban no que vai de ano máis de 10 empresas que o iban a visitar por ese tema. Entón, nós dentro do que cabe, a pesar de ser de intentar declararnos vulnerables, que non existe de momento nada, pero que, bueno, que salirá aquela... A pesar disso, non somos dos que máis nos están agobiando, polo menos no Concello. Eu non sei se miran por aí terrenos, porque eso, claro, nós tampouco non podemos prohibir a unha empresa privada comprar un terreno dunha persona privada cun capital privado. Non, eso non podemos facer. Despois do último pleno eu preguntei, porque a verdade é que chugou un pouco, vi xente desa parroquia e dixen, bueno, pois vou a preguntar por aí a ver se a empresa está intentando buscar terrenos aquí. Eu preguntei a veciños así que encontré, bueno, fumaría a parroquia, ninguén sabía nada. Entón eu creo que alimentar eso sin nada é perder o tempo por unha parte, e por outra parte, pois hasta quedar un pouco ridículo. Eso van a dar mal a xente, claro. porque ao final que van a dicir, todos votaron para aquí, ese é o problema. O problema é que se cada canto veña despois xa non nos cree. Non sei, eu a sensación que me dá é que... A charla, bueno, está un pouco independentemente deste proxecto, desta parroquia, é generalizado. É general porque es cada mañana aparece outra empresa que busca outro sitio, é por ter información do que... Sí, eu o que vos digo a todos, que no momento en que haxa algo, vou ser a primeira que levante o teléfono e vos chame, mira, temos isto, hai que mirar como funciona. Convocar os veciños ou que faga falta. E iso non vos digo nunca, porque iso sería ir en contra nosa. A mellor información das plantas é visitar as zonas onde hai, que é en Italia, en Francia, e ir ali, estar ali, e falar ali cos gandellos. E ver os pos, os contras. Esa é a mellor información que pode haber. Ao final non foi ningún gandello daqui, non? Teñen visitado algúns podólogos tamén, podólogos naturólogos teñen visitado a zona de Cremona ou a zona de Francia, a zona de Bretaña, entón, claro que visitan a zonas onde se hai plantas, onde ven a pregunta, claro. Aquí que non hai nada, pois... Non, pero bueno. Pero eu estou seguro que imos estar todos, aí imos estar todos da man, tanto o goberno como a oposición. Creo que non imos ter ningún tipo de... Pero o rollo é que canto máis información tiñamos, sí, está ben. Mesmo a legislación que pode haber, como yo en Francia e Italia, se teñen aquí en Galicia non está legislada, entón, bueno, por esas cousas son cousas que tenen para dependendo dentro de un proxecto concreto. Entón, por a nosa parte nada. Vale, gracias. Charo, por favor. Bueno, pues eu quería preguntar se a depuradora de Chaián, bueno, se preguntei máis veces, se a depuradora de Chaián está funcionando. Sí, está funcionando, temos que faltan salir aí do Millorio a Barandilla, que... Máis que nada porque falei con xente que di que non saben nin cando, nin como engancharse, non sei, porque sei que non están informados. Pois, cando se puxo o saneamento, antes de poder a funcionar, o que quixo conectarse, conectouse, pagaron un enganche, pois non lo sei, esa persona mandía por aquí e informámosle, pero como non sea unha casa nova que fixeron fai pouco, que non vexo que engancháronse todas. Esas xa van obligatoriamente, xa sí, que se conecten ao alcantarillado, claro. Se unha casa nova é imposible. Se quedou algunha bella, pero non... Non, pero eu vivo allí, con nosos vecinos. Imagino ben pero sabe perfectamente o que hai que facer primeiro. O que hai que facer é pagar... Non, pero bueno, imagino, non dixo non, pode ver máis que eu, que non se engancharon todos, non se engancharon todos. Pero a primeira cousa, claro, o enganche hai que pagarlo. Non, claro. Eu digo se é dos de antes, porque eu xa che digo, non tuve queixa ninguna, eu vivo allí. Nós estamos enganchados, o sea, a casa de meus pais enganchou ao alcantarillado. Nunca me preguntaron nada, pero bueno, eso, si lle volve a preguntar ou lle quero dar a información, dicirlle que veña ao Concello e indicámoslle como ten que facer.
Ou con vir un miércoles aquí que estaba a oficina de Espina aberta, xa está. Vale, bueno, pois nada, a seguinte era tamén polo tema do campo de fútbol, pois está respondida, entonces nada. Sabemos algo do... de Chayán? Sí, do campo do... Sí, va a preguntar sobre todo por, bueno, polo césped. Sí, pois o lle dixen a César, está todo así. Peinouse tamén, non? Peinouse, sí. Sí, peinouse, pero está gastadinho. Estamos peinando do vez ao ano, pero o césped está bastante gastado, entonces o caucho vaise por lados. Vale, despois sabemos algo das obras do colexio, cando se prevé arranxar o tema do colexio, responderon algo desde... Estuve no colexio martes, foron a medir, falei co xefe territorial e díxeme que tan pronto acabo o cole que van a empezar a facer algunha actuación. O que se me dixo que o mellor non daban feito todo antes de que empece o cole, pero bueno, que van a empezar en breve, xa. Despois quería preguntar tamén polas plazas do PAI, se ten pensado facer algo para ampliar as plazas ou, bueno, alguna actuación que se pode facer aí para que... As plazas, ojalá se cubrirían todas. Bueno, neste ano cubriuse esta emergencia, non? Sí, pero bueno. O costo, unha vez amplía, o sea, a idea miña era eso tamén, do primeiro día, de feito, creo que lo vamos no programa. Pero o ano pasado quedaron 7 plazas, porque claro, unha cousa que soliciten agora, outra cousa que son que os cambien para outra guardería máis. Hai que ver se o custo que nos vai supoñer ampliar ao PAI, que teníamos que meter unha escola infantil, nos compensa. Pero bueno, en principio non hai solución, o sea, non hai ningún tipo de problema, ningún neno queda sin plaza, por lo tanto, en principio non temos nada previsto. Eso non quita que, ojalá... O PAI ten o límite de 20 plazas, sí. Despois xa ten que ser unha escola infantil. Non habría problema sobre os nenos, ojalá van... Bueno, pero que tampouco non se converta na pescadilla que se morde a cola, que non hai plazas, non hai nenos, non hai plazas, que ao final os Pero nenos servicios... fora non queren, non. Os servicios, pois bueno... Incluso hai algún outro concello aí. Hai algún neno do outro concello. Por tanto, non temos problemas de plaza de momento. Este año nacieron 5 ya, Sí, ojalá, y estamos a junio. Ojalá teñamos que volverla. Pero pois xa vamos chando. Sí. Pero bueno, este año tenemos vivo algo que está acostumbrado al trato. Vale, despois quería preguntar tamén que do goberno o que se encarga de facer o seguimento das obras cando se están facendo. Do goberno non, temos un técnico que é o que ten que certificar as obras. É o responsable máximo das obras é o técnico. Nadie se encarga de, bueno, de mirar que se fagan conforme aos pliegos e demais. Hombre, normalmente miramos o técnico. Pero o técnico é o responsable máximo da obra. É o técnico. Claro. Como usted comprenderá, nós non somos técnicos de obras. Podemos vémolas como todo o mundo, pero o responsable é o técnico. Vale. Bueno, despois con relación ao tema do biogás, o escrito ese do que se fala, que pode ser de calquer planta e sacado de calquer lado, os que estamos aquí que formamos parte da comisión, sabemos que realmente foron unhas preguntas que se mandaron á empresa completa. Sí, ves un pano escrito e de salida. Vale, entonces foron as preguntas que contestou a empresa. Entonces, si ben é certo que non haxa nada metido, pero a intención da empresa está clara, non? Pero non hai un expediente aberto. Nós temos que falar... Que sí, xa o sei. Pero a intención da empresa está máis que exposta. Como doutras. Vale. Ni máis ni menos. Entonces, bueno, como falamos no último pleno, quería preguntar si, bueno, si ten previsto convocar a comisión aquí para ter unha reunión. Pero para que? Para falar de que? Pois das preocupacións dos vecinos, basicamente.
Pero preocupacións de que? Se acabamos de decir que Bueno, non hai hai moitos nada. veciños preocupados. A intención da empresa está aí. Xa sei que volvemos a reiterar, non hai nada metido no Concello. Pero a preocupación dos veciños está aí. Eu non teño máis nada que decir sobre a planta de biogás. Non vou perder un minuto máis falando desto cando estamos dicindo para ir a unha guerra ten que haber un enemigo. E agora mesmo aquí nós non temos nada enfrente. Se non temos nada enfrente, porque usted sabe desa empresa, porque esa empresa foi a única que falou con nós e falou cos veciños. Aquí viñeron máis empresas. Vale, pero a que está por escrito é a intención desa. Está por escrito... Pero non hai... No. Xa sei, volvemos a repetir o mismo. Non hai nada metido por... Vale. Pero a intención está clara. Incluso as ubicacións. Pero que veciños están preocupados? Moitos veciños preocupados. Pois eu, de verdade, eu non vexo tanta preocupación. Eu creo que intentamos preocupalos nós. Nós non, pero bueno, inténtase meter un medo a xente, porque eu visitei os veciños, non todos, pero moitos. Visitei-os personalmente. Escoitei as burradas que se lle din. É grave. É grave. É grave decir unhas cousas que non se sosteñen, que non hai nada a que agarrarse, e que lle vai dicindo, non, é que van vir, non, entre as vacas que van mortas para aí, como a señorilla chorando, porque, claro, é que está a casa cerciña. Mire, quedou ben claro nunha reunión que non foi reunión, que foi, non vistes que foi, quedou ben claro que lle dixo o chico, lle dixo, osos non. Entonces, non se pode dicir, nin plumas, nin, bueno, cada un pode dicir o que queira, cada un pode vender o que queira. Nos, eu digo de verdade, preocupación, eu a nosos veciños non lle digo que estén preocupados, ao contrario, hai que intentar dar seguridade aos veciños, non amedrentalos. Tenemos que intentar que confíen en todos nós. Aquí, cando digo todos os 11 que estamos aquí. Eu creo que, acabamos de dicir antes, debemos estar os 11 ao mesmo. Cando hai un interés general tan preocupante como se parece que é, sí, non sei que tal, pero eu creo que nós intentar, calquera dos 11 que estamos aquí, intentar revirar algo que non hai nada, sabe? O que presentou a plataforma aí son unhas preguntas que lle fixeron á empresa e contestaronlle, vale, pero é un interés da plataforma. Foi a plataforma que tiña o interés de saber, e pareceme ben, respeto, pareceme ben. Non digo que non faga falta a plataforma, non digo eso, pero hai que ser coherentes. Non intentar todos os días dalle con algo, como se realmente fora... Non sei, a veces a mí isto me... Digo, a mí, personalmente, parece como se tuviera o deseo de que viñera, para ver algo para que agarrarse. Non temos ningún interés, dixo outra vez, nin como partido político, nin como goberno, nin como alcaldesa a nivel personal, ningún interés. Estamos moi tranquiliños así, Plazo está tranquilo, pois vamos a terlo tranquilo. Non temos por que andar, facemos unha comisión, é que falamos, das preguntas que contestou. E ven mañá outra empresa, presenta outro proxecto e fai outras preguntas. Eu creo que mentres que non temos, eu non teño ningún inconveniente con convocar unha reunión. A ver, a mellor tamén é unha maneira de tranquilizarse. Usted pensa que realmente a xente, os veciños, que se enteran de que nós temos a comisión reuniuse porque tal, ao contrario. Se nos ven reunidos van dicir, non, teñen algo aí, algo hai, que eles están... Usted pensa que non é así? Eu parece, non sei, é a miña opinión. Tanto tratamos como a súa ou a súa como a miña, pero, de verdade, estamos hablando un tema que non... Eu estou bastante máis preocupada do que estou, porque eu vexo outros concellos, porque eu sí que falo con outros concellos, alcaldes do bloque, preocupadísimos, pero preocupadísimos, que se enteraron do proxecto cando a Xunta optou a exposición pública. Entendes? Entón, eu creo que, non sei, non podemos generar... Eu creo que mentre non haxa nada a que agarrarse, ni nada metido aquí, non hai nada que falar. Claro, que era a situación que ten outro concello calquera, que veo esa empresa e fixo esa reunión. O problema foi aquela reunión que se fixo sin control. Fixose aquela reunión e fixo moitísimo dano. Porque noutros concellos fan reunións e non pasa isto. Non pasou o que pasou aquí, e a xente, bueno, informaron, sentarse informando, a empresa fala cos veciños, e todo. Nós aquí, aquela reunión fixo dano, porque a partir de aí, pois, non sei, ás veces intervén tamén a política. Está claro que todos temos os nosos
pros aos nosos contras, temos a xente a favor e en contra, é así. Entonces, eu entendo que haxe xente que vai a contra nosa, porque eu sei que por sistema hai xente que pensa que o PP está a favor de todo iso. Entonces, eu entendo. Entonces, hai xente que está por política e hai outra xente que terá medo. Eu que non teño medo, non digo, pero a mí realmente non me diña. Ao principio, sí. Teño que reconocer que veo moita xente despois daquela reunión. Pode dicir a secretaria, eu creo que en toda a semana recibín moitos veciños con esa preocupación. Eu dixenlle todos o mismo. Estamos todos a unha, estamos todos para apoiar os veciños. Eu nunca dixen, nunca mencionei que non viña, ni que viña. Eu sí que sabía que para esa ubicación non iba a ir. A ubicación en sí que propoñían ao principio, non iba a ir. Non, que había un cacho. Era totalmente inviable. Público. E máis, dixémoslle de un minuto unha empresa que ese terreno non estaba a disposición da empresa. Non se pode vender. Despois, ainda así, porque non sei que podemos facer máis, porque ainda así, despois cediuse ese terreno á parroquia para uso e disfrute por 25 anos e a cousa seguiu. Entonces, hai cousas que... Pero ademais, depois tivemos dúas reunións na parroquia, coa xente toda, e ali, coa información que tiña da alcaldesa, dixenho a todos que non había nada. As dúas reunións, que non había nada. E porque estaba frente da plataforma, habrá 2 semanas, que temos unha conversación os dous, bastante así falando varias cousas, aparte desto, non falamos sobre eso. E ele mesmo me dixo que sabía que non había nada. Entón, non sei que é o que se busca. É que non sei. A ver se sacamos en esa agua o petróleo, pois non hai. Mentre non haxa nada firme. El mesmo reconoceu. É como se ti estás con medo de coller unha enfermedade, pero mentres que un médico non che faga e teñas algo a que te agarrar, podes estar con ese medo toda a vida e ao mellor nin esa enfermedade chega. O sea, que mentre non haxa algo que avale que nós teñamos algo aquí metido, é que non hai nada. Pero que, perdón, pero hai unha cousa básica. Aquí non temos suelo industrial, que tes que vender as parcelas ao mellor postor. De quen depende? Dos veciños. Se non lle alquilan, non lle vende, non gancha nada. Despois non ter medo. Se eles non queren vender, non queren que veñan, non vendan. Eu digo que o que temos que tratar entre todos é de tranquilizar a situación e dicir, mira, é iso que vos quede claro, que quede claro aos veciños e todo, eu estou segura que vai ser así, que desapoiar, estando na posición que desapoiar sempre o interés dos veciños, eso non me cabe duda ninguna, e eu que políticamente non o vou usar teño clarísimo, nin eso nin outra cousa, ante todo estamos veciños, despois está a política, eso está claro, por encima de todo, estamos veciños. Pero claro, ahora mismo nós en que damos decir, mire, usted tranquilo que non sabemos nada, que non sabemos. E eu que di María José que se os veciños non en suelo industrial tienes que vender al mejor postor, porque las parcelas salen a subasta. Desde o Concello, o suelo industrial non se podría facer desde o PSOE un tipo de regulación para en un futuro. Está un cacho de suelo industrial que nunca se desarrollou de Xavestre para... A ver, indo para Santiago de Xavestre para a izquierda, porque eso sí podría condicionar futuras actuacións por parte destas empresas, sería unha maneira de protegerse un pouco, non? Esa sería, podía ser unha boa situación. Claro, sería ali, non sería un momento de desta parroquia. Pero claro, non sabemos se aqueles terrenos interesan, e que é un pouco a pescadilla que se morda a cola, entendes? Pero facendo eso non sería... Non falaches moi mal. En principio salen a subasta a todo o Concello. Non afectarían esas condicións a todo o Concello? Non, a todo o Concello. Ten que poñerse concretamente a vamos a ver, unha parcela. É unha empresa privada, obviamente, escolle a súa ubicación. Pero se o Concello ten previamente... Non, pero eso non podemos facelo porque non está regulado pola comunidade autónoma. Entendes? Oxe por oxe poden poñerse en suelo rústico. O Concello ten as capacidades que ten. Ou usted cree que en algún por aí que algún alcalde estaba pasando francamente mal por ese tema? Porque realmente eu creo que incluso estando de concelleiros pode chegar a esa conclusión. Creo que ningún alcalde ou alcaldesa quererá ter jaleos, estar en os ríos metidos. Será porque non lo pode evitar. Entón, os concellos teñen a capacidade que teñen. Se ven un proxecto, se meten un proxecto na xunta e ten os informes sectoriales todos favorables,
e ben para o Concello, poucos poden facer. Claro, pero para presentar un proxecto teñen que ter terrenos para ubicar a planta, é o que eu digo. Non poden presentar na Xunta un proxecto Depende dos de vecinos. queremos, e que no fondo depende, o Concello non ten terrenos privados, todos son públicos. O público non se pode vender, Ni alquilar. nin alquilar, habería que dar unha concesión. Entonces, é que o problema está nos veciños. O problema, entenden? Está na súa Todo o mundo ten dereito a... Tal, se os veciños non lle venden, nin lle alquilan, non poden presentar un proxecto. Eles poden non levar á Xunta antes que nós. Aquí as cousas de medio ambiente mandamos pois as dos veciños, pero non implica que unha persona que era unha licencia non vaya antes a medio ambiente. En teoría aquí ten que vir co dictamen ambiental, non? E demais, que pasa aos pequenos? Pois mandámoslo desde aquí, pero non é obligatorio. Ti podes presentalo na Xunta, pero para presentar un proxecto tens que ter un terreno onde ubicalo. Claro, é a utilización do veciño. Claro, entende? Eu por simplificar un pouco e por tranquilizar. Van á Xunta, claro, poden ir a pedir un dictamen ambiental, pero con un proxecto que este ubicado nun sitio. E se non dispoñen desos terrenos... A primeira cousa é o terreno, se non teñen... Claro. Non facer un proxecto no aire, que xa que é diferente. Compra ou alquiler. Porque tamén se falaba de que había vendido a alguén de Berreo e non era unha oferta de venta, era unha oferta de alquiler. Porque falei personalmente ca persona. Unha finca dentro, puxaron a fer cupí. Pero iso non ten que ver. Esa é unha finca que vendeu Non, todo. estos non van Polo polo cartel, porque eles compraron moitos, compran ou alugan porque se o permiten con albertos terrenos por un plazo, pois me imagino que será por 25 anos, a vida útil da planta, o mellor. Non sei, por poñer un exemplo que non o sei, pero se os veciños non lle alquilan, non lle venden, aí non se pon. E o Concello non ten terrenos privados que poida vender. Nin volver 3 ou 4 fincas en restante. Nin volveron por aquí, parece por aquí non volveron. Non sabemos se están traballando, se están traballando en outro sitio, non sabemos. Nin esa nin outra, a verdade é que non están dando problemas. Por eso, volvendo á pregunta que usted fixo, eu non sei ningún problema en convocar unha comisión, pero de que falamos? Agora, pois esa charla, pois, escoitar, os secretarios saben eles, o sea, o funcionamento... Eu vos digo para que o teñades vos presente, como se non fora, que se hai público non digo isto, entendedesme, non? Pero é que, a ver, pensad, se non hai terrenos, non hai proxecto. Un proxecto ten que facerse sobre unha realidade física. Se os veciños non venden, nin alugan, ali non vai a ir. Hai que empezar a preocuparse cando nos enteremos de que están alquilando ou vendendo fincas nalgúna zona. Pero antes é que é ridículo, non poden presentar a Xunta nada. Eu creo que nós temos que dicir a verdade a todos. E a verdade, porque os que estamos aquí sabemos todos que non hai ningún expediente, nin proxecto, nin consulta urbanística, nin nada, de nada. E se no outro pleno volvo a repetir. Entón, o que non se pode facer é cando unha persona diga, mira, que tal? Non, diga, mire, usted de momento está tranquilo, porque non hai nada. No Concello día de hoxe non hai nada. E poden garantizar. Podemos garantizar, porque é así. Porque sería un absurdo que vos estou dicindo unha mentira cando se pedido o registro e de saber que non hai nada, porque non hai nada. E o día que haxa, no momento que o registren, onte cando registraron esa pregunta, sí, que non dou tempo, pero se lle contesto mañá. Vais a contestar con un certificado da secretaria interventora do registro, que a día de hoxe non hai nada. Entón, cando esa xente que usted di que ten medo, usted di, mire, non ten que ter medo porque non hai nada. E se non tuvo a tinta, e pode responder así.
pode responder si, eso non. Intención hai. Pero non bueno, por intención, claro. Pero A ver, intención... a intención está aí. E tamén hai que entender a preocupación da xente. Quero dicir, non se pode negar todo. Pero usted non pode alimentar, usted como Eu non estou concelleira. alimentando Non, nada. digo, pero usted como concelleira, No, eu non que hai que estou- tranquilizar, e dicir, mire, Eu non estou alimentando nada. bueno, Pero sí que é verdade que a xente está preocupada. Claro, saber quen vende ou quen alquila Claro. tamén. No, a ver, Se non vende non alquila ninguén. obviamente, pero vamos a ver, é certo que a xente está preocupada. A preocupación da xente está aí. A empresa sí estuvo, a empresa sí ten intención. Que o consiga ou non ao final, non sabemos. non o sabemos. Claro. Pero a intención está Xa aí. non depende de nós. Entonces, a preocupación da xente tamén hai que respetar. Quero dicir, Non digo que non respete, eu non digo é eso. legítima Eu totalmente. non digo eso, pero porque usted sabe de primeira man que non hai nada. Entón, o primeiro que cosa que hai que sí, dicir que vale, que non hai nada no Claro, concello. xa está. Vale, xa Despois está. el pode pensar e desconfiar, claro. Iso, antes, A ver, ante a porque- preocupación esa. Non é como non hai nada e de repente aparece, non. Xa houve unha intentona, entonces pues, a xente, obviamente, tengamos que atrás da red. Lógico. Vese tamén o que está pasando en concellos veciños, En moitos porque eso tamén concellos. se ve. Sí. Entonces a xente, obviamente, está Pero en outros preocupada. concellos non hai o ruido que se fixo aquí. Bueno, É o que me refiero. Bueno, eso de que non hai o ruido que se fixo aquí, Hombre, pues hai sí. máis incluso. Sí? Calle este de... O de la Racha, Sí, sí, porque O de la Racha. Pero la Racha está en exposición Primeiro. pública. Hai Hai máis. terrenos, hai Porque proxectos, incluso está se- en incluso dúas se parcelas. involucraron O polígono industrial. Pero que incluso se Están involucraron los parcelas. concellos veciños, Cerceda incluído. Que parece mentira, porque Cerceda, a fin de cuentas, A Cerceda non lle importa. Pero Charo, pues tamén se puxo, Charo, Claro. claro. Porque ten peor Pues mira que Que sí, porque por eso sorprende, por eso menciono. Bueno, Pero- eso... Pero Charo, aí hai un Nunca vai proxecto. chover a gusto de todos, tampouco. É máis oficial, as alcaldes, eso depende políticamente cada un concello. Ese, os proxectos, aí, en la Racha, normal. Hai un Hai proxecto en un exposición polígono pública que industrial. rematou o plazo de delegacións Sí. agora. Que É eu normal. entendo, Non a ten vosa nada que ver postura, con nós. pero non sei se vos estades Entendo entendendo que eu perfectamente. estou intentando Mira, transmitir. de feito, a mí chamou, eu teño contacto directo co alcalde de la Racha, falamos varias veces, eu preguntei e comentarei pola prensa e tal, que non sabíamos. E el mismo dixo, imos a, era diputado, imos a levar a diputación levar un escrito a diputación, e dixo, mire, se nos queres mencionar, no noso concello tamén houve intención ou haberá intención, nós que sabemos, eu non o sei, pero a situación nosa é moi diferente, non nos podemos comparar con la Racha. La Racha ten xa hai un pellacho. Nadie está comparando, pero o feito alimenta. Sí, Sí, un medio libre. sí. Foi Non, así. é así. Hai que respetar o que En Lugo e todo. Don Piñeiro pararon. Bueno, en Lugo para pouco. Pero nós, eu digo que entendo que veñen, que me pregunten, e nós estamos dispostos, e eu sobre todo, a falar ca xente, e dicir, pois mire, non hai nada, se a empresa tuvo intención ou terá, non o sabemos. Que vin por aí, non sei, vin por aí alguén que publicaba, a alcaldesa dixo que non ia vir, non, eu dixo que non ia vir nesa ubicación, pero quen son eu? Nin como alcaldesa ni nada. Eu non lle podo prohibir a unha persona vender o seu terreno privado e a unha empresa privada comprarlo a un paisano. Iso sería de palo se dixera iso. Eu que si garantizaba, e garantizaría doxe, que a ubicación esa que tiñan prevista non iba a ir. Non iba a ir, porque non o terreno. Estaba no medio Claro. o terreno Pero público. do resto, non sabemos. Pero tanto pode ser nesa parroquia, como pode ser noutra, como... Aquí veo unha empresa que non precisaba gasoducto. Non volveu. Para min, era mellor que esta, porque, oye, non necesitaban o gasoducto, iban a levar todo en camións presurizados e non precisaban nada, pero non volveron. Estou falando do ano, eu que sei, 22, xa na outra legislatura, non volveron. Unha cousa totalmente, non se lle fixo máis caso daquela porque non volveron, viñeron a preguntaron estos, onde habría un terreno, tamén, non sabían de que íbamos a falar disso, que non sabían que era unha planta deste tipo, nin ahora podo opinar. Sí, bueno, a ver, o desconocimiento obviamente é grande, pero bueno. Bueno, tamén eso pidilles a non todos, axuda. que procurar que os veciños que confíen en nós, en todos, é dicir, mira, nós fixemos unha comisión e no momento que haxa mira, unha simple consulta urbanística, eu convoco unha comisión ao día seguinte. Non temos ningún tipo de problema. Se hai unha consulta urbanística sobre un terreno en concreto,
pois estudiámoslo entre todos. Que tamén lle fai falta para o proxecto. Claro, por eso é a primeira cousa. No momento Unha que metes- certificación do tipo de suelo. Claro. Outra cousa que o vexas no plan, pero a Xunta non quere unha certificación, non se ponga a mirar a Xunta que tipo de suelo é. Entendes? Entonces a consulta urbanística tamén é o primeiro que ten que chegar ao Concello. Pero se nos chega eso, ao día seguinte convocamos unha comisión informativa e decidimos o que se vai facer entre todos. Pero ahora mismo non tengo ningún problema. Jorge. Espera, Sí, está. me queda. Vale. E, vale, xa me preguntaron aquí os compañeros varias cousas que quería preguntar. Para rematar co da planta de biogás, Sí. e a comisión esta está constituída formalmente? Sí, está. O que pasa é que a comisión, para que teña validez, para que haxa unha acta, é unha comisión do Concello, claro, é como unha comisión do Goberno. É como a comisión de contas Claro, ou a do comisión goberno. de... Entonces, cando haxa algo que tratar, ten que haber unha orden do día. Non podemos convocar unha comisión para falar entre nós. Para iso convocamos unha reunión informal, que foi o que pasou, para poñerse ao día entre vos e a empresa. A empresa non pode estar nunha comisión informativa. Non. É a comisión informativa a que pode citar a alguén. Correcto. Pero non é unha asamblea, Claro, é unha comisión informativa que como fan no Congreso, no Senado, valga a comparación, pois podes citar a un representante da empresa, un tal... de explicacións para que nos explique, pero eu creo que ahora mesmo convocámosla, se queren convocámosla, pero dígame que poñemos na orden do día, porque non facemos unha comisión de goberno, a xunta de goberno van ben, cada vez levan 14 puntos, outra vez 7, outra vez 6, pois ten que haber un punto a tratar, porque senón para xuntarnos, a mí non importa ir á reunión, de feito vin a unha, veño cando queiran, pero non convocada formalmente, porque teria que ir unha persona para levantar unha acta do que se fala. É como unha comisión do Concello. Claro. Eso sí, Eu creo que eso non se entendiu ben agora. a comisión pode citar, Sí. pero ten que ser unha citación desde a comisión. Claro. Non é pública tampouco. Claro, non son públicas, non son os plenos. A comisión non é un pleno. Ustedes ven que temos a xunta de goberno, están as persoas nombradas, están esas persoas. Nós somos 4, os outros concelleiros non están. Non reciben cando reciben as... Entonces, ese é o que quero que se entenda. Que se algún día alguna persoa que forman parte da comisión saben que, pois, poñemos unha comisión, levantamos un acta e así queda todo reflejado. Que hasta agora non hai nada reflejado, porque non había nada que tratar. Que tema importante se tratou? Tratamos do funcionamento dunha planta, pero eso non é para tratar unha comisión. Entonces, eu creo que ten que haber algo, A comisión está creada exclusivamente para comisión informativa para as plantas de biogás. Seguimiento, Seguimiento. Entonces, cando haxa... Unha reunión que tivemos un día ca empresa, entonces... Eso non é nada. No, esa é unha reunión informativa que está ben, que tamén se pode facer unha reunión informativa e despois convocar unha ca empresa, despois podemos convocar unha reunión con que se falou ca empresa, pero cando haxa algo, porque nós o que non podemos facer é cada empresa que veña por aquí, pois convocar unha comisión para falar, mira, estuvo por aquí unha empresa, eu creo que eso non procede. Non se pode publicar nunhas reunións esas... Non. O que si a comisión podedes acordar entre vos facer unha reunión informativa cos veciños e convocada desde un órgano do Concello, desde vos, e acordades pois facela o día 7 de marzo ás 7. Eso sí, pero non é dun órgano do Concello. Acorda ese órgano facer unha reunión informativa cos veciños. Pero de eso non hai que levantar acta nin nada. Pero cando teñamos algo que tratar. Porque os veciños hoxe saben todos que hai unha comisión desa, porque además saben, non? Que aseguramos que saben que temos unha comisión para informar, porque non dixeron. Entonces, eu, de feito, hai xente que lle pareceu ben, que lle dá máis tranquilidade, estamos todos, estamos un de cada partido, está a persona da plataforma, está un bandeiro en representación, bueno, esas dúas persoas metéronse por transparencia, oye, que non temos nada que ocultar. Entón,
entonces nada, si algún ve algo importante que tratar, pues que o diga, facemos reunións, non podo ir a reunión, non teño ningún problema, calquera hora. Claro, facer unha comisión informativa, ten que haber un orden do día para levantar unha acta, porque o normal, para darlle validez, ten que haber unha acta. Entonces, porque non vale o que nos digamos. Sería un acordo. Un acordo da comisión sería celebrar reunión informativa cos veciños que desexen asistir. Non sei se me explico ben co mecanismo, non? A comisión informativa pode citar a unha persona enterada destos temas, que non sabemos moito, citar a fulanito de tal para que nos explique. Iso pode ser facer desde aquí, non hai ningún problema. Que máis? Sí, por hoxe faltaba logo na planta de Biogás. E xa cando preguntaba aquí do arranxo do colegio, que eran unhas aulas que había que tiñan novedade para você. Si, había goteras ou algo así tamén, bueno, polo polideportivo que está que chove, que teñen que andar cos nenos de un lado para outro. Porque eu era referida a unhas aulas que había humedade, das que xa había se arranxar hai tempo, sabes e algo. Está metido todo na Secundaria, non? Si, non. En secundaria? Si, secundaria é onde van a actuar primeiro. En inverno había algunos. Despois, os locales sociales que hai abandonados por aí, se non se fai nada, debíase precipitar cerrar as portas, porque aquel daqui de arriba, que é o de Castelo, que hai o de Castelo vai haber que facer un proxecto de menos tapiadas. Hai que facer un proxecto de Non, xa, pero tapiar as portas mentras non entren aí. Xa se sacou a luz que iba ali a fuchicar. Despois, ali na... Reídes vos, pero a quen se lle ocurre entrar nun sitio que está caendo a enredar nos cables da luz, home. É que están mal da cabeza. Sí, sería verdade. Logo pagamos por vos. Aquela da Chone que está faltada agora, hai unhas fincas que ten accesos novos e outros non. Que criterios se... Puxo cada un, sabe? E paga cada un, puxo... O que quixo poñelo tú, sí. Pagou cada un, sabe? De feito, na de Zagorra que está por detrás da iglesia tamén están pendentes xuntar os varios veciños para facelo xuntos. Si, ali xoi. Pois a outra foi igual, E ali foi unha pena para faltar aquele trozo que non era necesario, todo indo meter do outro lado, que había máis A rápido. verdade vai ser un proxecto. Había pistas moi necesarias, que foi moi completo. Si, era como damos feito todo o que temos pendente. Tamén debíase cambiar a maneira de actuar, porque penso que é mellor aglomerar, facendo menos metros que non botar gravillas, porque as pistas de agora, 2 ou 3 anos, están todas levantadas. Aí a de Larín está levantada, ese non se vai... Regar, non outra vez, quanto? Quanto outra? Pero outra vez. Sí, porque esa carretera está sin certificar, igual que a de Vilar do Berrero hai varias. En Berreo aquí va a planta de... Está sin certificar, van a volver sei que luns. Iso é un problema do técnico que a empresa que está medio de Nos concellos, pois aglomeran e fan menos tal, por menos as vías principais que van ás aldeas. As aldeas E a larga... As aldeas estamos facendo, porque pasa que a da Chonia, eu sei que vai por aí, que non mariño que ia... que te falamos deso. Non me refiero a unha pista que vai ao medio do monte, digo as vías que van a unha aldea, non digo eso. Non, todas en general, Jorge, ojalá poderamos botar aglomerado en todo, porque é outra historia, pero se se colle o coche, e se patea o concello, como levo feito eu que non sei por onde empezar, é tema de... O tema é sempre o mismo, o económico. O mellor compensa que queda para máis tempo. É menos como aguantamos, menos que non andamos feito, como aguantamos o ano inteiro as carreteras desfeitas. As obras que se fan son poucas, as Son necesidades. poucas. Cantos kilómetros se faltan ao ano según as necesidades? E sacar a inversión,
temos que sacar a inversión. Non, sacamos a inversión, pero polo Porsche se ve. Non, sí, os cartos que van e as obras, pero necesitábanse máis obras. Hai concellos que van o gasto corrente inteiro para, o sea, o posto para gasto corrente. Nós estamos destinando xa, facendo un esforzo grande, porque os concellos, agora mesmo, non sei se vivo tú na Val de Galicia, que poñía os concellos que non daban, que eran máis os gastos que os ingresos, nós estábamos aí. Entonces hai que fazer, economizar o máximo posible. Eu entendo, eu son a primeira que defendo o aglomerado. Eu sei por onde vai, porque sí que hai algún concello que aglomera. Non, é daqui, é do lado. Non, agora fai moita xente, pero... O da Begondo, que é da muller, é dali máis... Se vai a Begondo non ten nada a ver con nós. Nós temos 600 km de pistas, Olha, tamén da... Nada que ver. Nada que ver. Como nós, é comparable a Tordó e ao... O Begondo é Santiso, non? E é o presuposto que ten. Y ahora con el deportivo. Sí. Ojalá puderamos. Ou era modo de curso? Non, si eu estou de acordo. Si esa é unha discusión que temos nós sempre. Mano é o primeiro que di sempre que tamén lle gusta o aglomerado, e a mí gusta o aglomerado. De feito, o criterio, agora o criterio que temos de tantos anos para aquí, no núcleo de Saldes todos vai todo un aglomerado. Menos nun, que lle fun pedir perdón ao señor ainda outro día, que lle dixi, mire, este é un fallo meu, vale, e digo, se me botei por diante porque era da outra legislatura o proxecto, e foi en riego, tenía que ir en aglomerado, aquela podía que ir en aglomerado, pero cando cometemos un error, eu sei, eu fuño de dicir, co tempo temos que botar a capilla de aglomerado por encima, porque é o criterio que temos para todos, e non quero que se sinta esa aldea discriminada, pero foi así. Por xerto, rechazaron unha vez, despois aceptaron, estaba feito así, e así foi. Pero as aldeas están todas, o sea, procuramos facer todo de aglomerado. Ojalá poderamos facer todo, porque iso é para... Sí, é perfecto, é así, é. Bueno, non estou tan de acordo, porque hai pistas en Berreu que teñen 26 anos de asfalto. Antes, pero agora non. Porque a mellor Agora tamén pasan máquinas máis pesadas polas pistas, Si, nada que ver. Nada que ver que fai 25 26. Por exemplo, xa vestes dúas pistas, a de Terriba, que vai a Terriba, que vente con Vela e Xixirei, esas pistas ten poucos anos. Están totalmente levantadas, que esas aquí en Pacha. A que vai da Terriba á iglesia. Que vai do lado de arriba de... Da iglesia a Terriba. Castiñeiras. Ai, a que cruza polo monte. Sí, esa ten poucos anos, moi poucos. Eu non me acordo de facelo, Eu ese non me acordo, Jorge, desde que estou aquí, a de Xixirei, si. Si, non hai moitos anos, Ten máis do Porque ten falta de parchear algo. Pois, a toma non ten que se non é para parchear. Ten máis do que parece. Esa de Teli, porque es outra igual que 15 anos. Non. Eu non estaba aquí. Estaba a sacar un cartel outro día. Oi, 2018, sí. Sí, está facendo 8. 2018. Non, está facendo 8 anos. Non se fixo, desde que eu estou non se fixo. Eso fijo. Non tantos anos. Das outras a mellor non me acordo, pero das que fixemos non, si a esa non se fixo. A de Xixirei, si. Esa que vai a monte, creo que fixera por fora. Vou dicir que o Aurelio me caspistas, non tantas que se fan. Está moi mal, Antes había que me muero. E aquí vai a ver se tamén hai pouco. Esa hai pouco. Sí. Esa hai moi pouco. Esa sí que... E despois... E a obra de Brille xa está rematada. No exterior non fun Para ali o interior, que é o interior... Faltáballe na fonte, poñer as Sí, para o interior está, non? E iso queda así como a gravilla así... Non pisei, para pasei co coche para ali abaixo. É o mismo lavabo. Amigo, Non vais a Iso queda área á vista. Non está lisa como isto. Está liso, pero ti a vista, pelo o negro da gravilla, é esa terminación. Ese lixillo, non. Pero se baixas iso da cuenta. É unha A terminación. non se xunta a ata de recepción. Final. Non, Non, xa sei que arriba que está lá, pero que é o interior da... sí. Ese é hormigón, o que pasa é que non queda, non é un terminado polido, é un terminado, chamanlle así, arenado. Parece gravilla. Si, pero non é. Pero parece gravilla, pero písalo e non se desfai nada, é todo firme. Ali é todo hormigón e o verão, non hai nada de viol. E por último, acabamos xa a pista do Estío.
O vestido, si, iba hoxe o técnico velo, que non está certificado. Xa está a faltar, porque o día para ser fluir estaba o cortado paso. Si, faltaron a semana pasada, desde todo o día. Pero é moi necesario. Hai moitas por aí adiante, moitas. É que hai moitas, moitas. Eu estou realmente preocupada, porque hai algún, non sei que imos facer, porque... É puro, é fácil. Está. Bueno, pois, sin máis, levantamos a sesión.